Bos días, señoras, señores concelleiros. Iniciamos pleno extraordinario solicitado por 8 concelleiros. Orden do día do pleno en poder das señoras e señores concelleiros. Constatamos quórum, secretario. Se abre sesión pública. A fórmula será, como é habitual, fórmula de moción, cos tempos de moción. Hai unha petición de que os últimos 3 minutos de resposta sexa repartida entre concelleiros dos dous grupos que firman, que vostedes mismos repartan o tempo. Eu dou o tempo de 3 minutos e ustedes que trasladen a palabra de uns aos outros para ocupar eses 3 minutos. Por tanto, iniciamos. Ten a palabra portavoz do Grupo Popular. E todos. Que os Guns N' Roses actuaran en Vigo o pasado 12 de xuño de 2023 foi unha decisión estrictamente política. Unha decisión estrictamente política froito da reunión mantida previamente en Alcaldía por Abel Caballero e o presidente de Live Nation España. Para que nos entendamos, Guns N' Roses nunca, repito, nunca terían actuado na nosa cidade de non ter primeiramente un acordo con este goberno municipal para o pago de 1,9 millóns de euros, como se recolle na famosa carta de interese, precisamente por eso agochada e tantas veces negada. Acordo que este goberno local incumpriu. E nós queremos saber por qué. Porque a sentenza do contencioso administrativo número 2 de Vigo é absolutamente demoledora. Considera aprobadas as negociacións previas, o acordo entre as partes, a simulación do concurso do patrocinio e cualifica de absurdo e contrario a dereito a decisión de deixar deserto o devandito procedimento. En definitiva, estamos diante dun auténtico escándalo polo que se lles condena a este goberno municipal o pago de case que 2 millóns de euros máis intereses. Este non é un contencioso administrativo máis como pretende facernos creer o PSOE. Diso nada. E por iso estamos hoxe aquí neste pleno, porque á marxe do que acaben ditaminando en firme os tribunais, deste escándalo sen precedentes se derivan tamén e se teñen que asumir sí ou sí responsabilidades políticas en forma de cesamento dos concelleiros directamente implicados no mesmo. O señor Pablo Estévez e a señora Patricia Rodríguez Calviño, polo que levamos esperando máis de mes e medio sen que ata o momento Abel Caballero fixera tal, actuando como se aquí non tivera pasando absolutamente nada. Mes e medio sen que o alcalde tampouco teña comparecido en público neste concello para dar as explicacións pertinentes e obrigadas. E por iso tamén que hoxe estamos aquí, para que vostede, señor alcalde, se explique diante dos vigueses e lles pida perdón por este escándalo que danou a imaxe de Vigo e a posibilidade de convertir a Balaídos novamente en escenario de grandes eventos internacionais. Non pode permanecer calado por máis tempo, porque non comparecer nesta casa e facelo en Todo es mentira con Risto Mejide é unha falta de respeto a esta institución que vostede preside e, sobre todo, aos 300.000 vigueses. Vostede, a diferenza de nós, pode falar canto queira, o que lle pete, sen límite de tempo algún. Ese é o seu dereito, pero tamén a súa obriga política. E dende logo que non facelo sería un xesto de cobardía política moi revelador. Así que, se o ten a ben, prégolle que me responda a unha serie de preguntas. Señor Caballero, por que non admite vostede a reunión que mantivo co señor Pino Sagliocco no seu despacho e por que esta non figuraba na súa axenda oficial? Falaron nesa reunión da posibilidade de traer os Guns N' Roses a Vigo a cambio dunha contraprestación económica? De non ser así, como se explica que a banda confirmara en febreiro do 2023 o seu concerto de Balaídos si non dispoñan entón do permiso para a utilización do estadio municipal? E por que vostede, pese a iso, poucos días despois, confirma o evento nunha televisión local? Señor Caballero, por que chegan vostedes a un acordo coa promotora dos Guns N' Roses para o pago de 1,9 millóns de euros e logo se negan a pagar? Cales son os motivos reais? Vai vostede permitir unha comisión de investigación para esclarecer os feitos ata o final? Se se me permite o chascarrillo, agardamos que por unha vez vostede deixe de facer de teloneiro e se dedique a cantar, porque vostede hoxe aquí é o artista principal. Do mesmo xeito, pedimos tamén que a réplica a esta primeira intervención veña da man dos concelleiros directamente interpelados, para o que tamén temos preguntas. Señor Estévez, por que asina vostede unha carta comprometendo o pago de 1,9 millóns de euros á promotora dos Guns N' Roses se non había intención algunha de contratar con eles? Por que rexeita introducir na mesma frase isto non é un contrato logo da advertencia da asesoría xurídica? Por que este goberno agochou esa carta e negou a súa existencia? Por que seguiu vostede negociando de xeito absolutamente irregular á marxe do procedimento regrado nunha administración como acreditan os whatsapps intercambiados? Houbo en algún momento intención de abrir un expediente negociado sen publicidade para o patrocinio dos Guns N' Roses? Como explica vostede o erro, entre aspas, de que exista un expediente con ese título? Quen o puxo aí? Non é que apareceu por arte de maxia, entón? Por que decidiron finalmente simular un concurso aberto absolutamente dirixido á promotora dos Guns N' Roses? Quen tomou esta decisión? Señor Estévez, por que o alcalde Abel Caballero lle retira as súas competencias en festas nesta legislatura? Señora Rodríguez Calviño, cal é o verdadeiro motivo polo que a mesa de contratación deixa deserto o concurso do patrocinio? Era vostede e os outros membros da mesa da contratación coñecedores das negociacións previas e da famosa carta de interese? Por que non se tivo en conta o informe da responsable de festas na que non se consideraba competente para avaliar a documentación achegada pola promotora e tampouco a súa postura contraria a deixar o deserto o concurso? Como explica vostede que só un ano antes este goberno local aprobase un patrocinio publicitario para o concerto de Bryan Adams cunha carta de exclusividade que únicamente o habilitaba para poder levar a cabo ese evento e pola contra esa mesma documentación? Turno do grupo do BNG. Sí. O Bloque Nacionalista Galego, sinceramente, preferiríamos que este pleno non se tivese que celebrar. Dicémolo con sinceridade, porque o BNG non vimos aquí a chapotear no canto peor mellor, nin a competir por quen tivo máis minutos con Risto Mejide, e preferiríamos que non se celebrase porque eso significaría que o Concello de Vigo non tería sido condenado xudicialmente pola xestión irregular dun falso patrocinio publicitario ao concerto de Guns N' Roses por importe de case 2 millóns de euros. Este pleno ten lugar precisamente por esa demoledora sentenza do Xulgado Contencioso Administrativo número 1 de Vigo, que constata dous feitos gravísimos en termos democráticos. En primeiro lugar, que houbo flagrantes actuacións ilegais á marxe dos mecanismos regrados da contratación pública, comprometendo case 2 millóns de euros de diñeiro de todas as viguesas e de todos os vigueses. E en segundo lugar, esta sentenza o que constata é que o goberno municipal de Abel Caballero mentiu descarada e continuadamente. Por iso, o BNG promovemos a convocatoria deste pleno nun exercicio de responsabilidade para evitar que a maioría absoluta do PSOE instale este gravísimo escándalo na impunidade. Fixémolo despois de darlles abondosas oportunidades para que deran a cara vostedes mesmos. Solicitamos expresamente que fose o alcalde quen convocase este pleno para dar explicacións e responder ás preguntas que leva preto de 2 anos en querer contestar. Non o quixeron facer. Por iso, a pesar da nosa distancia sideral co Partido Popular, antepuxemos o dereito das viguesas e dos vigueses a coñecer a verdade que vostedes non queren que se coñeza por acima doutras consideracións. É claro que o Partido Popular non pode ser abandeirado de nada en relación á loita contra a corrupción nin na transparencia da xestión. Deixárono ben claro na súa xestión dese sobrecusto de 470 millóns de euros do Hospital Álvaro Cunqueiro e, o máis grave, nesa trama de 1.300 contratos a dedo en favor da empresa dirixida pola irmá do presidente Feixóo por importe de 7 millóns de euros. Pero o BNG, por unha cuestión de esencial decencia democrática, non imos consentir que o goberno municipal continúe a fuxir de dar explicacións e asumir responsabilidades, porque miren, as miserias duns non poden ser utilizadas para tapar as miserias doutros. Por iso, como os feitos son sobradamente coñecidos, o BNG, señor Caballero, só lle vamos formular unha pregunta. Que diría vostede como alcalde, que diría o Partido Socialista se a Xunta de Galiza ou a Deputación de Pontevedra, presididas polo Partido Popular, tivesen apalabrado nunha reunión clandestina cos responsáveis dunha promotora entregar 2 millóns de euros para a realización dun concerto? Que darían dito si fose a Xunta ou a Deputación quen tivese formalizado ese compromiso nunha carta de interese tramitada de maneira irregular, sen abrir expediente municipal, contra o criterio dos servizos xurídicos da Administración que advertían que tiña clara consistencia de precontrato e unha carta de interese que quixeron ocultar por todos os medios? Que dirían se esas administracións presididas polo Partido Popular continuasen xestionando con esa promotora como se o que se fose suscribir un contrato negociado sen publicidade, mantendo abondosas conversas que quedaron acreditadas? Se fose o presidente da Xunta ou o presidente da Deputación quen anunciase públicamente ese concerto, que ademais foi publicitado cun cartel no que figuraba o logotipo oficial, para despois acabar convocando un falso concurso público para un patrocinio publicitario polo mesmo importe prometido na conversa privada e na carta de interese e que se acaba por declarar. deserto en contra do criterio da xefa do servizo que estaba tramitando este expediente, non? Porque iso é exactamente o que queda acreditado nesta demoledora sentenza. Eso é o que fixo o goberno municipal de Abel Caballero en relación ao concerto de Guns N' Roses. E eu quero pensar, no BNG queremos pensar que o Partido Socialista, si este escándalo fose noutra administración, tería actuado con enorme enerxía para evitar que estas graves irregularidades quedasen impunes. E iso é precisamente o que pretendemos o BNG, porque non aplicamos doble vara de medir. Por iso exiximos neste pleno que se reprobe ao alcalde pola súa falla de transparencia, pola súa responsabilidade, que se cese a Patricia Rodríguez Calviño como concelleira de Participación, de Contratación, que se depuren as responsabilidades de Pablo Estévez como concelleiro de Festas, que se abra unha comisión especial de investigación, pero algo fundamental, que se coloquen, que se poñan en marcha mecanismos que eviten que nunca máis teñamos que vir a un pleno para abordar unha sentenza deste tenor, para evitar que nunca máis se produzan estas prácticas, e iso pasa porque constitúan a Comisión de Vigilancia da Contratación, que se negan a constituir de maneira ilegal, que se poña en marcha unha ordenanza municipal e que se constitúa unha oficina anticorrupción. Turno Grupo Socialista, señor López Font. Gracias, alcalde. Buenos días. Sentencia 1825, xulgado contencioso administrativo número 2 de Vigo. Notifíquese esta sentencia a las partes del proceso con la indicación de que contra ella cabe interponer recurso de apelación en el plazo de 15 días ante el Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Seguro que si los convocantes de este pleno no llegaron a esta página y vieron el penúltimo párrafo, seguro que si lo hubieran visto no hubieran convocado este pleno. Estamos, en palabras gruesas, ante una operación política más de los perdedores, de los que van juntos, como aquella canción de Café para dos, de distancia sideral, señor Iglesias, absolutamente nada, juntos los dos. Mira, es patético ver cómo imploran ustedes, como en la yenca, un pasito para adelante, interviene el PP, pero ahora entra el BNG. No, ahora vuelve a entrar el BNG y otra vez termina y finaliza el PP. Excusatio non petita, dan pena absolutamente. Vamos a lo concreto, una sentencia más, señor Martín, que le veo hoy sobreactuar. De las cientos de sentencias que tiene esta Administración en 18 años, una más, sí, por la que manifestamos nuestro más absoluto respeto ante cualquier tema judicializado, pero también nuestra legítima discrepancia, porque esta sentencia tiene errores y tiene errores conceptuales tanto a PP y a BNG para que lo sepan. Y por más señas, <laughs> llega a confundir la sentencia un expediente en ámbito educativo con este expediente. Por lo tanto, hay errores, hemos recurrido respetuosamente y con argumentaciones por especiales funcionarios y excelentes profesionales de esta casa que defienden al Concello y a los que ustedes están faltando al respeto. Como ya vinieron con este tema, pueden hacer una batería de 35 preguntas. Todas las preguntas que acaban de hacer se responde con una sola contestación. Se convocó un contrato de patrocinio publicitario con bases de conocimiento público en absoluta legalidad. Ría, que la mesa de contratación, que es un órgano técnico, denegó. Y denegó porque la única licitadora que concurrió incumplía los requisitos. Mire, señor Martín, a la mesa de contratación tendrían ustedes la obligación de ir. Y sabe una cosa, la mesa de contratación es hoy la misma que cuando gobernaba el Partido Popular en diciembre del 2003. Bueno, gobernaban los siderales, porque gobernaban ustedes juntos. Es la misma mesa de contratación a la que ustedes deberían de asistir. Por lo tanto, esto no es la primera sentencia, ni tiene absolutamente nada de excepcional. Y ante estos hechos administrativos, estrictamente, lo que ha hecho este Concello es velar por los recursos públicos. No hemos pagado un euro. PP y BNG insisten en que paguemos un euro. Se les llena la boca de hablar de la cantidad que teóricamente hay que pagar si no es una sentencia definitiva, si no parecen políticos ustedes, parecen comisionistas. Parecen comisionistas a favor del recurrente. Por lo tanto, miren, a nosotros nos avalan 18 años de gobierno, más de 2.000 juntas de gobierno, miles de decisiones, con acuerdos públicos que ustedes conocen al finalizar la junta de gobierno, con una plataforma de contratación pública en la que tienen todos derecho absolutamente a conocer. Y hablando de transparencia, señor Martín, maravilloso concierto de Muse, ¿se acuerda? Decidido el día anterior por la que era candidata en su lista. No, lo decidió. Está pedida en el Parlamento hace 2 años la documentación y no se ha entregado. La hemos vuelto a pedir. ¿Me va a dar usted a mí lecciones de transparencia? Absolutamente ninguna. Mire, hablando de transparencia, el Ayuntamiento de Vigo ha obtenido premios excelentes por su faceta en la transparencia. Pero mire, como esto va de política y como estamos ante la coalición anti-Vigo y de perdedores PSOE y BNG, pues lo único que hay es intereses partidistas. Hay una empresa que recurre, legítima, y nosotros nos defendemos. Ustedes dos son el ejemplo de la difamación. Y tengan cuidado con lo que dicen, porque ya se intentó poner en duda la honradez de este gobierno y han dado en... y no lo han conseguido, y no lo han conseguido. Llevamos 18 años gobernando. La honradez de todos los que formaron parte de este gobierno y de los que formamos parte hoy está a prueba de bombas, señores del PP y señores del BNG. Sí. Moitas gracias, señor concelleiro. Así que esperen a la sentencia. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno de final de 3 minutos. Repartan vostedes ese tempo como consideren oportuno. Sobre a integridade do seu goberno poden preguntarlle a un funcionario en prisión, eh? Aí sí que poden preguntarlle. Miren, a única operación política que armaron vostedes para tentar entregar de maneira irregular case 2 millóns de euros a unha empresa privada. Non pagaron, é certo, porque botaron o freno de man no último momento cunha decisión que un xulgado cuestiona, non? É vomitivo que vostedes insistan en faltarlle o respeito ás viguesas e aos vigueses negándose a dar ningunha explicación, ningunha sobre este escándalo. Acaba de facer o Partido Socialista neste pleno o mesmo, exactamente o mesmo que o Partido Popular na Comisión de Investigación sobre o sobrecusto de Álvaro Cunqueiro no Parlamento de Galiza. Aí está a coalición das miserias, no? Aí está a coalición das miserias. Mais diante de tanta indecencia, dende logo, dende o Bloque Nacionalista Galego queremos advertir, sin ese tono de matonismo que acaba de practicar o señor Fon, que non se van ir de rositas. E por iso o BNG xa lle anunciamos que nas vindeiras horas vamos a exercer as accións necesarias para que dean as respostas que non quixeron dar neste pleno noutras instancias. Estén atentos ás notificacións ou citacións que reciban en breve. Agora sí, grazas. Señor López Fons, só lle faltou dicir que o xuiz do contencioso administrativo número 2 de Vigo era antivigués, como non? Ben, unha vez máis, este goberno municipal esquiva as súas obligacións e se esconde detrás de vostede, señor López Font. O mesmo, lembremos que primeiro negou a existencia da carta de interese e logo tentou de terxiversar o que se decía nela. O feito de que este goberno local se esconda detrás de vostede, o único que amosa, o único que demostra é que vostedes teñen moito que agochar. Pra que quede claro, vostedes nin defenden a razón, que xa quedou demostrada xudicialmente que non está do seu lado, nin, por suposto, os intereses da cidadanía. Aquí o único que están a facer vostedes é intentar protexerse do que poida pasar. Non vai a ser que alguén lles cite a declarar en sede xudicial. Miren, nós non queremos que este Concello pague 2 millóns de euros de cartos de todos os vigueses porque sí, iso serán os tribunais os que finalmente decidan en base a dereito. Non trate vostede de confundir. Nós o que exiximos é que un goberno local non engane, non minta aos vigueses e respete as institucións e as regras de xogo. Foron vostedes, non nós. Vostedes os que comprometeron o pago de 2 millóns de euros polo concerto dos Guns N' Roses e foron vostedes os que incumpriron o acordo. Poderán votar hoxe o que queiran, pero son 100% culpables y lo saben. Rematado o debate, procedemos á votación de todas as propostas de acordo que aparecen na petición de pleno extraordinario. Votos a favor? Votos en contra? Non hai abstenciones. Queda rexeitada a moción, os 6 puntos, creo que son 5 puntos, por 8 votos a favor, 16 en contra e ningunha abstención. Rematado este pleno, procedemos. Esta ciudad vamos a hablar de política y toca hablar de un pleno importante que ya vi que no le gusta ni a PP ni a BNG. Miren, a juzgar por los hechos, nadie como este gobierno municipal conoce la importancia del puerto de Vigo en la economía de la ciudad. Desde la automoción, Stellantis, salida de automóviles y componentes, la lonja, pesca fresca, congelado y otros productos convierten al puerto de Vigo como uno de los principales de Europa, como siempre ha defendido el alcalde de Vigo y a otros no les he oído. Pero debe de ser considerado el puerto de Vigo en todos los ámbitos como merece. La consideración de puerto nodal en Europa se decide fundamentalmente por criterios de carga. Y eso no refleja la fortaleza del puerto de Vigo. Deben establecerse, como defendemos nosotros, otros parámetros. En esta consideración, el valor de la mercancía, el valor añadido de la producción y, entre otros, Son capaces de reiterar mentiras e falsidades nese permanente relato autorreferencial simplemente para intentar escurrir o bulto. Miren, neste salón de plenos hai dous exministros. O exministro Abel Caballero, que foi ministro de Transportes, a exministra Elena Espinosa. O señor portavoz do Grupo Socialista ten un coñecemento de primeira man da realidade portuaria desta cidade. Por iso é claro que non é por descoñecemento. Saben o que é un porto de interese xeral e todos os membros do Partido Socialista saben quen tramita as incorporacións na rede transeuropea. Non son os gobernos autonómicos, eh? É o Ministerio de Transportes. Miren, vostedes o problema é que non saben, aínda non asumiron que as mentiras teñen as patas curtas, non? Mire, lle vou ler apenas dous titulares. Un é do ano 2013, que se remonta un pouco antes. Blanco, José Blanco, ese creo que o coñecen, non? Foi ministro do Partido Socialista, secretario de organización e hoxe é lobista profesional. Blanco admite que Vigo no es puerto nodal porque él prefirió a Coruña. Blanco, eh? Non o di o BNG, dio Pepe Blanco. E vamos a unha declaración máis recente do comisionado para o Corredor Atlántico, que asegura que Vigo está moi lonxe de reunir as características ou requisitos europeos para ser porto nodal. Non o di ningún outro representante, non o di ningún outro responsábel. O que o Partido Socialista non é capaz de explicar é por que o Ministerio de Transportes non defendeu a candidatura do Porto de Vigo para ser considerado porto nodal na rede TEN-T. Esa é a pregunta que teñen que contestar. Por que se negaron? E agora, diante dunha nova bofetada por parte do seu goberno, últimamente, señor Caballero, non lle perdonan, eh? Leva unha tempada longa de desplantes, agora veñen coa sobreactuación. Coa sobreactuación cunha moción ómnibus donde se atreven a falar da A52 en relación ao Porto Nodal. Hai que facelo ver, eh? Hai que facelo ver, non? E traen esa moción ómnibus co descaro cínico de seren vostedes quen en decembro vetaron, impediron que este pleno aprobase unha declaración institucional promovida polo BNG que dicía literalmente na súa parte dispositiva: o Concello de Vigo ratifica o seu pleno apoio a que o Porto de Vigo atinxa a condición de porto nodal a nivel europeo, demanda do goberno español que exerza todas as accións necesarias para lograr ese obxectivo, incluindo promover a revisión a nivel comunitario dos criterios actuais e despregar tamén medidas de apoio adicional á terminal portuaria viguesa para compensar a perda de oportunidades e de acceso a financiamento que supón non ter recoñecida a súa condición de porto nodal até a nova revisión da rede. Vostedes, sin ningún argumento, impediron na Xunta de Portavoces que o pleno desta corporación en decembro do ano pasado puidese aprobar este acordo. En que discrepaban? Discrepaban en reclamar ao seu goberno en Madrid que rectificase a súa posición de priorizar, como xa fixera Pepe Blanco, outras terminais sobre Vigo. Ese é o problema, as contradicións do Partido Socialista que en Vigo di unha cousa, pero en Madrid fai outra. Ese é o seu problema e esa é a explicación desta moción delirante, desta moción ómnibus que vostedes traen, ademais, dunha posición absolutamente irresponsábel. Porque o que merece o Porto de Vigo, o que merece esta terminal portuaria que destaca nos seus tráficos, que é un dos grandes portos de Europa, é atinxirmos un acordo unánime nesta corporación. Pero traen unha moción coa confianza de que poida non selo, non? Vostedes, na súa particular estratexia de seguir alimentando falsos inimigos interiores e exteriores para diluir as súas responsabilidades. Por iso traen cuestións que saben que hai grupos que non vamos poder suscribir. Señor Font, nós non vamos a apoiar unha moción na que se reclama o trazado da A52 que rexeita masivamente a veciñanza de Bembrive cando teñen unha alternativa. Non o imos facer. Vostedes traen aquí o debate sobre o tren a Bouzas, sobre o que non existe ningún trazado, por máis que Abel Caballero invente. Non hai ningún estudo presente, non ningún estudo de alternativa, ningún trazado. O único que fixo a autoridade portuaria foi o trazado interior na dársena de Bouzas. Deixen de mentirlle á cidade. Non existe ningún trazado, ningún estudio. Si o seu goberno en España se negou a elaboralo. Nunca o fixeron pero traen esta cuestión para iso. Por iso, miren, nós lle tendemos a man. Queremos atinxir un acordo unánime nos elementos que entendemos de maior relevancia para defender a condición de Porto Nodal que o seu goberno en Madrid lle volveu negar a Vigo. Pero para iso que lle solicitamos é que a súa moción se poida votar por puntos. E aí verán cal é a posición de cada quen sobre cada un dos aspectos. Turno Grupo Popular. Gracias, presidente. Así como en otros plenos nos falta tiempo para abordar asuntos muy interesantes, en este pleno probablemente nos va a sobrar. Pero no porque los temas que se traen a esta sesión extraordinaria cortina de humo no sean importantes, que lo son, sino porque ya han sido debatidos con anterioridad en este pleno. La defensa de Vigo como puerto nodal es una excusa del señor Caballero para diluir el pleno que hemos celebrado anteriormente sobre la sentencia del concierto de Guns N' Roses. El PSOE ya le negó la pasada década a Vigo la categoría de puerto nodal gracias al señor Pepe Blanco, que reconoció públicamente que había priorizado el puerto de A Coruña frente al puerto de Vigo. Yo misma defendí hace poquito, recientemente, una moción del Partido Popular que toda la corporación apoyó. Por tanto, ¿qué más hay que añadir? Señoras y señores socialistas, ¿quieren deshacer un acuerdo plenario unánime? ¿Qué es lo que están buscando? Pues lo que quieren es desviar la atención y que el caso Guns no se lleve hoy todos los focos. Y además, también lo que han logrado ha sido desmerecer el debate sobre las infraestructuras que necesita esta ciudad. ¿Acaso esas infraestructuras no merecen un pleno extraordinario, un día en el que se hable realmente de ellas sin más? Esos 10 puntos que traen hoy aquí, si son tan relevantes, ¿por qué no darles mayor entidad? Si al señor Caballero le importa tantísimo que el puerto de Vigo sea nodal, ¿por qué no estuvo usted presente aquí en diciembre, en el pleno, cuando se aprobó por unanimidad que el puerto de Vigo fuese puerto nodal? ¿Y por qué nunca ha dicho nada sobre este asunto en el Consejo de Administración de la Autoridad Portuaria de Vigo, de la que es miembro? Pues en el fondo usted mismo se está autoinculpando con esta burda maniobra de distracción. Y también demuestra que le importa bien poco que Vigo sea puerto nodal cuando elabora aquí un cóctel de demandas que abarcan el propio puerto nodal, el tren a Bouzas, la terminal de Guixar, la A52, que ya se debatió dos veces en 2 semanas, y la AP9, que no solo se debatió dos veces en 2 semanas, sino que este mismo martes Pedro Sánchez le volvió a decir que no a Galicia y a Vigo, negando la gratuidad de la autopista. Parece que las reivindicaciones del señor Caballero no se escuchan en Madrid, una muestra más de su escaso peso político. Bueno, y no digamos el del señor Besteiro, que hace unos días también lo reivindicaba este mismo tema. Es que les ningunean. ¿Para cuándo? ¿Para cuándo un pleno extraordinario sobre esto, señor alcalde? ¿Es que eso no le parece un agravio a Vigo? Que este pleno, cortina de humo, les importa bien poco, se ejemplifica en el punto número 1 de su propuesta. El primer acuerdo no es la defensa de Vigo, es un ataque al comodín de siempre. Cuando el PSOE tiene la culpa de algo, se la echamos a la Xunta y seguro que cuela. Y eso mismo fue lo que plantearon en su enmienda a la proposición no de ley que se debatió esta semana en el Congreso, en la que, por cierto, no se mencionaba ni la A52 ni la AP9. ¿Construir para qué? Si ustedes lo que quieren es confrontar, atacar y destruir. Ustedes rompen un acuerdo plenario unánime para algo tan trascendente para la economía de Vigo como que Vigo sea puerto nodal. Para confrontar no cuenten ni conmigo ni con este grupo popular. No cuenten con nosotros para dividir a las instituciones con el único objetivo de que Vigo pierda oportunidades. No cuenten con nosotros para inventar culpables de sus falsos ataques. No cuenten con nosotros para enfrentar a vecinos de unas parroquias con otra o a los empresarios vigueses con el resto de la ciudad. Y no cuenten con nosotros para utilizar a colectivos vecinales y culturales para sus intereses particulares. Hace unas semanas les presentamos aquí una propuesta de consenso razonable y con una visión única de ciudad. Fíjese si era una posición irreprochable y sensata que todo el pleno municipal votó a favor de la defensa del puerto nodal que se les propuso. Y por eso no vamos a votar esta moción. Ya sabemos cuál será la interpretación oficial, pero no vamos a participar de esta pantomima y, sobre todo, no vamos a ser nosotros los culpables de romper un acuerdo plenario unánime. Alcalde, se ha definido usted mismo. Mi modelo es el del consenso, el suyo el de la crispación. La moción del PP que se trajo aquí sobre el puerto nodal salió adelante por unanimidad y la suya saldrá por imposición. Nada más y muchas gracias. Muy bien, muy bien. Turno final, Grupo Socialista. Minutito. Concelleira do PP, a usted siempre le sobra tiempo. Lo que le faltan son argumentaciones porque, claro, hablar de romper cuando quieren ustedes romper la ciudad con el tren de Bouzas, la verdad es que es ciertamente significativo. Mire, el Consejo de Administración de la Autoridad Portuaria está compuesto mayoritariamente, pero de forma muy mayoritaria, por los miembros del Consejo que nombra la Autoridad Portuaria. Y ha sido miembro del Consejo de la Autoridad Portuaria Alfonso Rueda. La pregunta se la hago yo a usted. Si la dirección política le corresponde a la Xunta de Galicia, deje de gesticular, presidente de la Xunta de Guarde Galicia silencio, señora y concelleira. Presidente o presidenta de la Autoridad Portuaria, ¿dónde está la iniciativa política para conseguir que el puerto de Vigo sea puerto nodal? En ninguno. Por lo tanto, no hable absolutamente de eso. Bueno, menuda mañana llevamos, voceiro do BNG, porque ahora se me ha convertido usted en el portavoz y defensor de Rueda. Era ya ciertamente lo que me faltaba, porque claro, esto de gobierno sideral está muy bien, pero que ahora salga usted en defensa de Alfonso Rueda, pues es ciertamente lamentable. Mire, esto no tiene ningún concepto de ómnibus. Esto es la defensa de la ciudad. Esto es la defensa de la ciudad en 10 medidas muy concretas, que claro que ustedes están en contra de la 52. <laughs> En todo caso, tendría que resaltar aquí a favor de qué está para la ciudad, porque hasta ahora no lo hemos podido comprobar. Mire, delirante es ciertamente su intervención y uno de los temas más importantes de los que traemos aquí es el tren de Bouzas. Parece mentira que usted no se haya enterado, que presume de estar al tanto de lo que ocurre en el día a día de esta ciudad. Hay un proyecto de tren a Bouzas de la autoridad portuaria que se le puede enviar y que, como además son como especie de gobierno de coalición, ahora cuando salgan y programen el próximo pleno extraordinario, se reúnen y le pide el proyecto del tren a Bouzas. Porque mire, ¿usted qué piensa? ¿Qué piensan ustedes dos? ¿Que el tren a Bouzas va por el aire? ¿Vieron algún tren por el aire? Porque claro, a mí lo que me sale es que para que haya un tren tendrá que pasar por a Salgueira, Gran Vía, Avenida Castelao, parte de Alcabre, Urbanización Sotavento y llegar a donde ustedes quieren, Terminal de Bouzas. Porque pensaron en algún momento de verdad que esto iba por el aire, vieron algún vídeo de los chinos o algo por el estilo. No, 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 no. Va rompiendo la ciudad, como ustedes rompían el barrio de Teis. Y ese al que tanto quieren, que es el alcalde de Vigo, consiguió que el tren entrase por túnel y no rompiera la ciudad. Señor Martín, ría que menuda mañana lleva. Señor concelleiro, moitas gracias. Rematado o debate, vamos a someter a votación a proposta de votación de todas as propostas, conxuntamente. Votamos todo o que se propone como proposta de acordo, puntos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? No vota, no vota, no vota. Legalmente es una abstención. Legalmente es una abstención. No, no estoy de acuerdo, no estoy de acuerdo. Pero es igual, es igual. Vale, queda rexeitado por 16 votos a favor, 3 en contra e 5 abstencións. E non habendo máis puntos ni máis plenos, levanta a sesión. Moitas gracias, señoras e señores concelleiros.